Moi boas. Como tipo curioso que son, chámame a atención moito cando vemos o mellor unha cousa destas, pero non miña de calquera artesán, que o mellor suben unha gaita ou suben un... Entón, en comentarios, sempre aparece o típico precio, quanto vale. E normalmente hai outro comentario contestando que dicen precio por privado. Vale, iso é moi curioso, pode dizer, por que precio? Pero eu vou a unha tenda e miro os precios. Bueno, pois vai á tenda e na tenda mellor miras os precios. Pero Facebook ou YouTube non é unha tenda, é un punto de contacto, non unha tenda. Entón, normalmente non che dicen o precio. Por que non suelen decir o precio? Pois polo mismo que o conto do zoqueiro e as zocas. Sabedes o conto do zoqueiro e as zocas? Bueno, teño contado algunha vez. Se vemos unha foto de isto, en foto, ou de isto, foto, canto vale? Vale. Inda que vos digo o precio, non somos obxectivos a hora de valorar canto vale. Isto vale X. Entón vamos a dicir é caro ou é barato. Cando non podemos dicir si é caro ou é barato, porque non sabemos o que vale. É dicir, nós vemos un obxecto, unha ferramenta, e nós, na nosa mentalidade, podemos pôr un precio. Isto debe valer tanto. Pero claro, nós que ignoramos, que non sabemos, non? Entón, quanto vale? Non. A ver, antes de dicir o precio disto, teño que dicirche canto me costa facelo a min. Que ten? Pois ti miras unha cousa, pero isto ten moitas cousas. Entón, como ten moitas cousas, ten madeiras, ten aceiros, ten traballo, ten estudio, ten un mogollón de cousas. Entón, eu cando che digo todo o traballo, todos os componentes e todas as cousas que ten este trebello, logo digo o precio, e ti podes valorar de forma xa máis obxectiva se é barato ou caro, pero se non, non podemos valorarlo. Por iso normalmente non damos o precio. Nunha entrevista que lle facía unha periodista da TVG ao zoqueiro, botou a tarde ali mirando como o zoqueiro facía zocas dun cacho de carballo. E ao remate da entrevista, a paisana preguntoulle canto valen as zocas. E as zocas valen 100 euros. Son caras as zocas. E dille o zoqueiro, non, caras non son. Ti non tes cartos para pagalas. É moi doado. Eu podo vos decir un precio e vos podedes decir de forma ousada é caro. Pero claro, non tendes nin puta idea. Pois só vos digo o que ten isto en inversión de cartos, é dicir, o que eu teño que pôr do meu bolsillo para facer isto, máis as horas de traballo, entón chegaríamos á conclusión obxectiva de que non pode ser caro. Porque vos non traballades polo precio que eu traballo para facer isto. Ni de coña. Se teño que cobrar o precio que vos cobrades no vosso traballo, non vendo un. Espero que entendades que non se debe, nin por Facebook, nin por YouTube, polas redes, preguntar o precio. Debemos preguntar como funciona, de que vai. E logo de saber todo eso, de ter unha idea obxectiva, entón saber o precio. Veña.